Ferramenta, pois está Merche Rodal, que presento en último lugar porque hoxe é a estrea, é a auténtica protagonista do acto e é a autora deste libro que se chama As gambetadas de Larpeiros. Unha das persoas que interveñen no programa Larpeiros. Merche se encarga das galdrumadas. O título relacionado co programa Larpeiros. Moi sinxelas de facer, inventadas por Merche. Eu quería agradecer tanto a editorial polo traballo tan bo que fixeron a hora de editar o libro, por confiar en min para realmente sacar este libro, e tamén en Larpeiros e en Cermeño, porque sin Larpeiros e sin Cerme, de nada disto podería ser posible, porque dende o primeiro momento confiaron en mí, e sempre que estou ali, arróupanme, trátame con moito cariño, e a verdade é que é unha ledicia compartir mesa cos Larpeiros. E xa falando do libro, o libro nace coa mesma filosofía que ten o programa Larpeiros, que as recetas sexan sinxelas, que se podan facer en calquer casa e sen ter demasiados coñecementos de cociña. Están moi ben explicadiñas e moi escuetas, para non ten trucos nin cousas que teñan que saber a maiores. Todo está escrito e calquera cos ingredientes que ten na súa casa pode facer este tipo de receitas. E que ademais, eso é o que quere a xente que ve Larpeiros, cando me encontro con unha señora pola calle ou polo Facebook, porque incluso os mandoume unha amiga polo Facebook, pois porque esta semana saíran unhas flores moi bonitas, de masa follada con mazá, e que o día seguinte se lle saíran, que as fixera lle saíran tan ben como quedaron na tele. E no libro pasa lo mismo, recetas sinxelas, moi ben explicadiñas e moi escuetas, e cunha foto preciosa de Nix Style, para que vexan claramente como lles teñen que quedar as sobremesas. Hai sobremesas moi tradicionais, como poden ser o roscón, ou as galletas, ou as filloas, incluso un biscoito con fariña de millo, que son receitas que me aprenderon a facer as persoas maiores que coñezo e que realmente saben como facelo, porque saben como lles teñen que quedar as masas, porque nin siquiera miden, porque saben de memoria xa como ten que ser esa masa e como ten que quedar. Estou pensando, por exemplo, en Laura, que me sellou a facer este biscoito de fariña de millo, ou empanada de mazá, que é unha empanada de mazá moi típica do Morrazo, que se fai coa masa do roscón e dentro vai unha mazá ácida, esa combinación ácida-doce é a que fai que quede tan rico. Esa pois aprendeu-me a facer a prima da miña nai, que está hoxe aquí. A miña nai non a prima. Pero despois tamén hai recetas pois un poquinho máis actuais, ou que as que intento dar un toque máis actual. Por exemplo, unha receta típica que facían na miña casa de leite fritido, pois aí a combino cunha salsa de amorodos que realmente lle queda moi ben, e que é un postre tradicional con un toque máis novo. Para neses momentos que temos invitados, pois poder facer igual un postre un pouco máis lucido. E ademais intento sempre empregar produtos típicos galegos, porque sabemos por experiencia que esos produtos son os que nos gustan e que ademais son os que están nas hortas. Entonces moitas veces estamos nos produtos na temporada dun determinado produto, na temporada agora, por exemplo, das fresas, temos as fresas no campo, pode ser que esas fresas incluso as plantáramos nós, e non hai nada máis reconfortante que poder coller esas fresas da nosa terra e facer unha ensalada e poder invitar a nosa familia ou os nosos amigos. Ou incluso unhas nésperas, facer unha marmelada que lle podamos regalar aos nosos amigos, porque é moi bonito facer algo coas túas mans, ter esa creatividade e regalarlle a unha persoa. E un regalo como eses non o podes encontrar nunha tienda, porque estás facendo ti, sale das túas mans. Eso realmente é o cariño que pos nesa receita e que lle transmites a esas persoas. En este libro que hai moito cariño. Moitas receitas, pero tamén moito cariño, porque puse moito cariño a facelo e hai moito cariño, tanto que me transmitiron as persoas que me enseñaron a facer moitas destas recetas, como que me transmiten desde a mesma familia, desde a miña familia, que son os que realmente me aprenderon a cociñar e que desde sempre os tiven aí apoiándome. E moitas gracias por estar hoxe aquí e por aprender.
tradicional, sobre todo na zona do Morrazo, sería unha empanada de mazá. Unha empanada de mazá ácida, con unha masa de roscón e con caramelo por riba. Que ao meterlo saír do forno sale todo caramelizado. Iso, vamos, proban iso e non marchan.